Viñemos ata o Porto de Oza, na Coruña, para falar con Xosé Iglesias. Xosé Iglesias é patrón de pesca, é pintor, é poeta, é escultor e tamén músico. Está hoxe aquí nas conversas sobre Amar o mar, relatos atlánticos para un futuro vivo. Benvido, Xosé, ás conversas sobre Amar o mar. Gracias por estar hoxe con nós. Gustaríame preguntarche primeiro como te definirías ti en poucas palabras. Pois igual un mariñeiro de fe de Galiza ou un mariñeiro con inquedanzas. Pois ti naciches en Cee, na Costa da Morte. Cal é o primeiro recordo que ti tes do mar? Bueno, pois o nacer xusto na costa da Morte, as embarcacións. O meu bisavó que vivíamos con el na casa, facéndome maquetas de barcos, levándome a pescar as fanecas, aprendéndome a bogar, a amarrar ben a embarcación e a ver con moita expectación o que facía seu fillo, que tiña un barco de pesca profesional pequeniño, un racú, todos eses movimentos que facía esas distintas especies de peixe que pescaba, collendo datos para o futuro convertirme eu tamén en un ser como el. E ti pensabas en ese momento xa en ser mariñeiro? Xa creías que ibas a acabar sendo mariñeiro? Bueno, miña nai sempre di que eu xa na súa placenta era un mariñeiro. Eu sei que ese mundo sempre me atroso, é onde sempre me sentín cómodo. Ti fíjate que meu pai é todo o contrario que meu pai é un labrego. Meu pai é do Val de Dullo, planta patacas, planta millo, colle un porco, mátacho, faiche bistés, faiche o que queiras, e eu son incapaz de meter a man dentro da terra, porque me dá como grima. Sin embargo, eu meto a man dentro dun caldeiro cheo de sardiñas podres, entendes? Entonces, o destino está marcado para cada un, eso está claro. Van pasando os anos e ti vaste dedicando un pouco máis xa ao tema de planteaste ser mariñeiro. Como se construe esa doble relación co mar, no? Porque é o sitio onde ti traballas, pero tamén é o sitio que para ti che inspira para moitas outras cousas, non? Sí. Como se vai construindo esa relación? Bueno, pois, a ver, nacer na Costa da Morte é verdade que che marca moito. Ese territorio é un territorio mariñeiro, é dos mariñeiros máis potentes de todo o mundo, digamos. E, bueno, vivir ao lado de unha casa que era a casa de meu tío, onde vías que todos os días había unha muller armando aparello, onde miña tía, que era peixeira, polas tardes empezaba a reparar os seus aparellos, despois aos 9 anos empezar a ir ao mar con el os fins de semana, empezar a ir ao mar todo o brán, o xeito, o embalo, a robalizas, os peóns. Bueno, pouco a pouco vai crecendo eso, vai crecendo, hasta que dis, bueno, está claro que a miña profesión ten que ser esta, non? Porque ti non te mareas, por exemplo? Bueno, eu pasei o que pasamos todos os mariñeiros, que é o bautizo de fel. Non sei se sabes o que é. Eu tive moitos, creo. Entonces, a mí non se me dá, o corpo non me dá. No, bueno, pois, eu xa botei todo o que tiña que botar cando era pequeno, pero bueno, hai veces que cando hai, por exemplo, eu que sei, como aí atrás, que hubo 2 borrascas seguidas, estuvemos amarrados toda a semana, depois vas ao cabo de 7 días po mar, e sales po mar e o mar está bravo, co mar de fondo, e ainda deste, carallo, parece que me estou mareando. Pero no, a ver, se tes o corpo afeito, é eso, pero sí, o mar desde terra é precioso, a verdad, que é unha maravilla. E eu, que estou dentro del, ainda digo que é máis bonito, ainda. Ostras. Ainda digo que é máis bonito, porque unha cousa é vivir o mar no brán, pero eu sempre digo que os mariñeiros vivimos o mar nas 4 estacións, e hai que vivir o mar nas 4 estacións. Non é o mismo ter unha jamela, unha lancha, ir a pescar no brán no mes de agosto unhas fanecas, que salir ao mar a alargar as vetas para coller salmonetes un día de nordeste, como por exemplo hubo esta semana, non? Con mar de 3 ou 4 metros, porque sales pa torre e literalmente saltas polos aires, pero bueno, tenche que gustar ese movimento. Eu estou acostumbrado a saltar polos aires como se o meu barco fora unha montaña rusa, pero bueno. Vale, Galiza é unha nación mariñeira, sondes moitas as generacións que vos dedicades, mulleres e homes, a traballar no mar.
ti mesmo fostes hasta o Atlántico Norte, chegaches hasta o Rocal, fostes o Gran Sol tamén. Como ves o futuro de Galicia nese sector? Como ves a Galicia como nación mariñeira no futuro? Pois o veso super oscuro. De feito, unha das miñas preocupacións principal é o meu futuro. Unha, porque o mar non produce como antes, porque aínda que haya xente que diga que non, aí está o cambio climático. Esa ardentía que vía cando era rapaz, esa ardora, ora non a veso. Veso como hai especies que non entran nas rías como entraban, como por exemplo a xarda, o suruelo ora tamén lle está pasando, que non está entrando, a pescada tampouco está entrando. Entonces, eu veso bastante complicado. E despois, por unha parte, o mesmo mar, que nos está dando como un aviso de que algo está pasando, pero o problema principal que tuvemos ata agora foi a política. A política da Unión Europea foi exterminar os sectores primarios. En favor de outros sectores? Sí. A ver, en favor de produtos que veñan de fora. Si eles, a Unión Europea sempre... Porque nós pensamos que realmente é unha Unión Europea, pero é unha unión de intereses. Entonces, se eles poden comprar o peixe máis barato en outros sitios, para que van a ter os pescadores daqui traballando e traendo peixe salvaxe fresco para a terra? Non. A verdade é que moitas veces me teño levado as mans á cabeza con estas políticas de tax. Xa meter a flota de baixura dentro dos tax e cuotas das flotas industriais foi un erro enorme, porque nos fixo tirar o mar un montón de peixe, un montón de cartos, pero o problema político é gravísimo. Despois, que pasa? Despois hai unha guerra, como por exemplo a guerra que hubo ahora en Ucrania, e resulta que empezan a subir un montón os produtos porque non temos produción, non temos xirasol, non temos terras para producir cereales, e non temos mariñeiros. Hai portos, como por exemplo Callón, que prácticamente quedou sin nada, Malpica estáse quedando sin nada, e outro día fun a Bueu, e xa facía como un ano e medio que non fora, e quedei super tristísimo, se me encolleu o corazón, porque Bueu tiña unha flota de baixura moi potente, e os barcos estaban cada un amarrado no pantalán, e vin un montón de pantaláns vacíos, ocos. Eu creo que unha vez que se remate a miña xeración, eu teño 50 anos, cando se subir a miña xeración dentro de 10 anos, aquí non queda nada. Non queda nada porque están facendo todo o posible para que isto se vaya ao carallo. Despois, no Porto temos inspectores de pesca que andan detrás nosa peor que se fóramos narcotraficantes. De feito, podo che contar unha anécdota. A mí me puxeron unha multa de casi 500 euros por 3 kilos de peixe que medían medio centímetro menos. De 100 kilos de peixe, medio centímetro, e me chegou unha multa de 500 euros. É dicir, é como se foras pola carretera, non se podera pasar de 50, eu fora a 55, ou a 52. Ese é o meu delito. Entonces, estamos chegando a eses extremos de unha vigilancia increíble que non sabemos de onde sale, unhas normas imposibles de cumplir. Por exemplo, o ano pasado non podía pescar máis de 30 kilos de xurelo a semana. Os políticos saben que nas miñas redes eu non sei o que me vai vir. Claro. Porque eu largo a miña especie objetivo, que é o salmonete, pero me pode vir de todo. Me poden vir hasta 1000 ou 2000 kilos de xurelo un día, entendes? Afortunadamente non me viñeron, pero quero che dicir, a quen lle cabe na cabeza, que político lle cabe na cabeza que un barco como o meu sobreviva con 30 kilos de xurelo a semana? Ou, por exemplo, o tema do abadeso. O ano pasado eu podía coller 5 kilos de abadeso o día. E os barcos que se dedican ao abadeso, que hai barcos que levan 6, 7 homes e se dedican ao abadeso e collen todos os días 100 kilos, 150 kilos con outras especies complementarias, solamente podían coller 10 kilos o día. 10 kilos, mira o que che digo. É dicir, os políticos están facendo todo o posible para botarnos fora. O mar tamén parece que está facendo o posible para botarnos fora, porque non produce como antes. Pero bueno, tampouco quero ser extremista, porque eu e máis todos, se salimos ao mar todos os días, máis ou menos vamos afando. Non se pescaba como antes, tamén somos menos barcos, non? Pero creo que o futuro está moi negro. Despois non hai relevo xeracional. Nadie quere andar ao mar, porque aínda que os barcos cada vez son máis modernos. Por exemplo, o meu barco ten unha máquina que ela sola che arrumba o aparello, é dicir, o tripulante non ten que facer ese traballo, xa unha máquina.
cada vez estamos máis modernizados, hai que traballar menos. Que pasa? Que hai que levantarse ás 3 da mañá ou ás 4. A xente non quere madrugar, non quere traballar como se traballaba antes. Entonces, eu a verdad que vexo estes 10 anos que me quedan, os vexo complicados. Por unha parte o mar, e por outra parte a inspección pesquera que está acabando con nós, e por outra parte os políticos, que eso xa é o peor de todo, é que non nos entenden, non nos comprenden, están facendo o posible para que, sabes, non solamente o sector primario, non solamente os mariñeiros, tamén os gandeiros, problemas de todo tipo, de todos os tipos. Entonces, un país sin sectores primarios non vai a ningún sitio, pero bueno, xa se darán conta, igual xa é demasiado tarde. Igual cando se den conta, ven por aí un país e nos invade, un país potente como por exemplo China, que si mira polos sectores primarios e que están traballando a mazo por producir, igual ven e nos invaden o mar e nos temos que quedar mirando para eles. E ti, desde que tes esta relación con mar, casi de diario, non? Sí. O sea, como viches esa que vaya desaparecendo, pois eso, xa non só cantidade en peixes, sino o mellor en especies, non? Como tes como unha visión clara sobre como nos está afectando o cambio climático? Sí, por suposto. A ver, eu sempre digo que para min a variante máis clara que eu vexo no océano, no mar Atlántico, onde eu penetro todos os días, é a Ardora. O mar da Ardora cando eu era rapaz, en todos os sitios había mar da Ardora, e a Ardora é o alimento dos peixes. Entonces, esa Ardora non hai. Entonces, eu estou notando, como por exemplo, eu cando empecé co barco fai 20 anos, joder, había pero peixe por todos os sitios. Ora ese peixe non atopas, porque non entra nas rías. E máis, onte, por exemplo, estuve en Ferrol, había vento de nordés, e me fun para Ferrol, sempre din que as depuradoras botan para o mar a agua limpia. Eu noto que o cheirume do mar é a cloro. Tamén na Coruña, en Bensa, a depuradora de Bensa, chegas ali, e o mar parece que cheira a cloro. Entonces as depuradoras, según elas, o agua que botan é agua limpia. Eu non o creo, Eu xa escutar a xente das Illas Baleares, a mariñeiros ali dicir que cando chegaran as depuradoras, ali non hubo nunca máis peixe. E a min que algo está pasando, algo que lle están botando as depuradoras ás aguas que están facendo que os peixes non entren nas rías. Esa che digo, a min esta semana é que era increíble, estaba aspirando o mar que o meu barco é pequeno e que o aspiras todo, estaba aspirando un mar raro, sabes? Un mar cheirento unha cousa rara, química, sabes? Que crees que se pode facer desde o teu sector para amar o mar, para coidar do mar? E logo tamén desde o sector non dedicado á pesca. Sí, bueno, a ver, nosos mariñeiros non é como antes iba todo para o pañol de proa, como lle chamábamos. Ora, cada un de nós leva pois o seu barreño de basura e tiramos todo ali dentro. Por exemplo, me acordo cando era pequeno que os aceites queimados iban para o mar, ora eso non se fai nin de coña, prácticamente, pero bueno, ainda así sigue habendo moito pirata, non pirata de tirar ao mar cousas, senón xente que se excede no número de aparellos, por exemplo, o número de nasas. Eu sempre digo que hai patróns que non lle deberían de deixar nunca ser patróns, porque os deixas e che enchen o mar de nasas, che enchen o mar de aparellos, pero unha cantidad de aparellos tremenda. E depois o que máis me sorprende é que a inspección pesqueira, pois, por exemplo, me ven a multar a min por esas chorradas, estos campan polos mares, por todos os portos, por onde lle dá a gana, e non lle fan absolutamente nada, non? E penso que os mariñeiros tiñemos que concienciarnos, tiñemos que traballar co aparello que nos corresponde, bueno, cumplir as normas. Eu creo que casi todos as cumplimos, non? En altura de aparellos, en mallas. Ora non trae nadie para terra pezquiñines, nin polvo pequeno, nin sabes, nin inmaduros. Entonces... E as persoas que non nos dedicamos ao mar, como crees que poderíamos coidar máis esa costa e o océano tamén? Os que non vos dedicades ao mar? Os terrícolas que di Xurxo Souto. Bueno, pois cando vallades nas embarcacións de recreo, pois non tirando ao mar as botellas, porque sí que hai no mar moito residuo de embarcación, non? Desto de fin de semana, de latas de Coca-Cola, de cervezas, pero bueno, a ver, vos que non estades metidos dentro do mar,
Bueno, pois, non sei, pouco podedes facer se non estades metido nel, porque vos non estades tirando basura, tampouco, non? Únicamente, claro, si igual, pois igual os gandeiros, ou os que traballan cos viños, que parece ser que todos eses produtos que lle botan á terra, que ao final van para os ríos e que ao final desembocan no mar, e igual tamén unha das consecuencias de que o mar nas rías perda esa acidez, cambia esa acidez, é por culpa deses produtos, non? Había que mirar se eso é unha realidade, non? Si realmente eso que botan nos ríos lle está facendo daño ao mar, pero bueno, eso é cousa dos biólogos e dos científicos. Cal sería para ti unha forma de amar o mar? Igual un espermatozoide dun labrego con un óvulo dunha mariscadora que se xunte no útero e salga un ser que leve o salitre nas súas veas. Que che parece? Está moi interesante. Sí, vale. E que salga un mariñeiro raro, tolo, que sea un mariñeiro poeta artista. É aí a personificación. Genial. Daquela, agora quería pedirche un dato curioso do mar, algunha curiosidade que seguramente só poidas saber ti porque te dedicas con esa pasión túa, non? Ao mar. Un dato curioso, pois, por exemplo, estar traballando susto ao carón da Torre de Hércules e de repente que apareza unha tortuga yaut de 200 kilos ao teu carón. Wow. Ir navegando pa terra e de repente enfrente da Torre de Hércules se che cruce unha balea alibranca, ou estar en Doliños un día de calma total e de repente ver como se aparece hacia ti un tiburón peregrino, ca boca aberta, filtrando plancton. Wow. Cosas, anécdotas de moitos datos curiosos. De peixes mariños que moitas veces en algún colexio que bon, que teño feito vídeos, e os nenos non o creen, nin os nenos nin as profesoras. Pero isto hai no aquí, sí, isto hai no aquí, sí. Ostras. Vale, e agora si nos queres ler un poema teu, ou bueno, si o tes na cabeza ou algo así, aínda que sexa moi curtiño. Vale. Bueno, pois entonces vou recitar un poema que creo que hasta ahora o sei de memoria, que é un poema de amor. Amar o mar é amor, sí. É un poema que fala da soedade que temos os patróns, as patroas, capitáns, capitanas, cando vamos nas pontes de mando e pensamos na nosa parella, ou nos nosos fillos, nos nosos pais. Entón é un poema de soedades, pero tamén é un poema de amor. Entón, ti imagina a ese ser na roda do timón, navegando cada horizonte, e o poema di así: é a hora de decirte que te quero, síntome, ás veces cadáver, esqueleto sin auxilio, presa ferida na matanza, agarro forte a roda do timón, epicentro frágil, vocalizo o teu nome. Que Deus me siria da terra quen roubou a miña danza da choiva, os sucos onde fertilizar o alimento. 4 baleas encadéame cada extremidade neste acto solemne. Eu, o vento, si nas miñas mans hai pel, si no meu pulmón non hai galada, si ollo a curvatura da terra e illado nesta derrota, vocalizo o teu nome. Gracias. Gracias.